Bueno, moi ben, ata aquí chega o tito día de hoxe. Xa sabedes que o día 31 temos que presentar unha actividade creativa para o proxecto. Vale? Pois a ver se nos hai. Veña, hasta logo. Hasta logo. Hasta logo. Hai que ser originais, vean. O Armada está moi bien. Dixo tamén que temos que implicar a moita xente, aquí somos moi poucos. Eu teño unha idea, podemos facer unha noticia. Bueno, iso sempre está moi visto. Pois unha obra de teatro, así podemos participar todos e pasalo ben. Iso aburrido está moi visto, hai que facer algo que chegue máis a xente. Xa está, e se collemos unha botella e lanzamos ao mar como nos aquí dentro, podería chegar a calquera sitio. Claro, alguén a lé e despois contalle a outro e a outro, e así un montón de xente, que sería como unha cadena. Sí, como aquela peli. Como se chamaba? Creo que é cadea de favores. Non é mala idea eso que di, sobre todo o da botella, como na peli de Náufrago. Vale, eu trarei a botella. Eu escribo a mensaxe. Eu quero tirala. Vale, moi ben, pero temos que facer algo no colexio. Temos que facerlle ver aos demais que o tabaco non é bo. Xa o teño, podemos falar co de primario. Ou darles unha sorpresa. E como? Levando a unha concentración contra o tabaco, e podíamos lerlles unha especie de manifesto para concienciarlos de que fumar é logo para a nosa saúde. Iso, poderíamos ver a todos un novo tabaco e opción a vida para que se nos escritas en todo o mundo. Eu farei un manifesto. Iso é moito choi. Non imos ser capaces. Que va, entre todos seguro que podemos. Hai que organizarse. Veña, voluntarios. Eu trarei a botella. E nosas pancartas, non hai problema. Eu pinto. Eu fago as letras. Pois ben, poñemos a traballar. Que máis chama para as clases? Imos. Pois ala, aí.